Luis, primeiro de nada, como viviu o equipo esta semana despois desa victoria que parecía que iba a ser holgada e ao final conseguiuse pola mínima? Bueno, contento polos 3 puntos, moi contentos pola primeira parte que fixo o equipo. Ao final esta segunda parte valenos como un toque de atención de que non nos podemos relajar en ningún momento. Contento por conseguir os 3 puntos a cada partido adiante. Xa levades 2 partidos seguidos no Couto, como se vive de xogar ante 1000 aficionados? Pois espectacular, o sea, sentir o apoio de 1000 e pico aficionados tirando de equipo, pois eso axuda moito e contentísimos de que a xente de nós poder disfrutar da xente, que a xente pode disfrutar do equipo, do xogo e que veñan aquí ao Couto a ver o espectáculo e a divertirse. Ti que formaches parte da base do Club Deportivo Ourense durante moitos anos, pasando por todos os equipos, imagino que tamén é algo especial voltar a un equipo como a Unión Deportiva Ourense neste ano que acabas de chegar. Por suposto, de pequeniño viña aquí cos compañeiros ver e disfrutar de partidos do Ourense en segunda B, sempre foi unha ilusión poder xogar aquí neste estadio diante desta afición e agora toca disfrutalo e por suposto moi contento. E que esperades do domingo do partido en Porriño? Que esperades do rival? Esperamos pois un partido máis, como todos, complicados, sobre todo fora da casa, van as peñas cousas moi difíciles, saben o equipo que vai alá, todos penso que nos conocen bastante ben, van a estar moi motivados, pero bueno, que nos seguimos traballando semana tras semana para estar o mellor posible, chegar aos partidos o mellor posible, intentar sacar os 3 puntos, seguir sumando, paso a paso. Outro día vimoste adentrarte máis na zona entre os centrais, cando subían os laterais e demais. Cal é a posición favorita de Luís? Medio centro defensivo, medio centro un poquinho máis ofensivo? A verdade é que encontrome cómodo nas dúas posicións, tanto medio centro defensivo como un pouco máis ofensivo ou media punta. Fernando confía en min, nestes 2 partidos confía en min, en colocarme nesa posición, en meterme entre os centrales para dar salida ao balón, e a verdade que contento. Levades xa 3 partidos, unha das cousas que destaca é precisamente a unión que hai no vestiario. Imagino que porque moitos xa vos coñecedes de antes, pero tamén cos novos que enseguida houbo, por así dicilo, unha cohesión moi rápida. Sí, por suposto, xa creo que na miña presentación había comentado que moitos xa fomos compañeiros tanto aquí no Club Deportivo Ourense como en outros equipos da provincia, conocémonos, levámonos moi ben, temos moi boa relación, cos que ao mellor nunca habíamos coincidido, pois conocíamos de outros equipos, de habernos enfrentado, e a verdade que moi ben, no vestuario hai moita unión, moito compañerismo, e iso facilita as cousas, o traballo, e que o equipo funcione. E que mensaxe lle mandarías á afición de cara ao partido deste domingo? A afición, pois que confíen en nós, que todos os que vayan alá ou nos sigan a través das redes sociais, pois que nos apoyen, que o equipo non lle vai fallar, que vai salir a morder desde o minuto 1 hasta o 90 e pico que pito o árbitro, e que vamos intentar traer os 3 puntos de Porriño.